Somos os nenos de 5 anos do Cruceiro de Canido. Os queremos enseñaros las árbores de noso cole. Teo, de que árbore imos a falar? De a cerdeira. Hola, Rodrigo, onde está a cerdeira do noso cole? Pegada en la hierba, pegada a la verja de o cole. En que patio? En el de los mayores. Ah, no campo dos maiores, moi ben. Hola, Mario, como é a folla da cerdeira? Lisa. Elisa, que máis podes decirnos dela? Que tamaño ten? Mediana. Mediana, e o seu borde? Puntiagudo. Como con curvas, non? Con piquiños. Xeneal. Hola, Sofía, a cerdeira ten flores? Sí. Sí, como son esas flores? Blancas. Blancas, e teñen pétalos pequeniños ou grandes? Pequeño. Pequeniños. E en que estación do ano lle saliron as flores á cerdeira? Primavera. Moi ben. Hola, Lara, a cerdeira danos algunha froita? Cerezas. Cerezas, a te gustan as cereixas? Pero dino coa voz, que non te escoitan. Sí. Sí. Hola, Manu, a cerdeira ten cereixas agora mesmo? No, Por que? porque las hacen en verano. Sai no verán, moi ben, estánse preparando. Vale. E que nos dá? Para que nos serven esas cereixas? A comer. Para comer, están ricas? Sí. Hola, Marco, a cerdeira danos algo máis que as cereixas? Sí. Que nos dá? Corteza. E que podemos facer con esa madeira da cerdeira? Casas de madera. Moi ben, e algo máis? Sí. Muñeco de nieve. Hola, Mara. Mira, como crees que é a copa da cerdeira? Terá unha copa así en pico, hacia arriba, ou ten unha copa máis redondiña? Más redondiña. Hola, Jimena, como é a corteza da cerdeira? De que cor é? Un gris. Vale, e que tipo de corteza? Que ten? Horizontal. Raias horizontais, moi ben, é unha surcada horizontal. Hola, Kilian, a cerdeira ten follas en outono? No, es de folla caduca. Que lle pasa no outono, entonces? Quen se leva as follas? El viento.